Ribeira emudecía a pasada noite durante esta concentración en lembranza de Andrea, a veciña asasinada pola súa exparella o martes en Palmeira. Así, en silencio, centos de persoas quixeron renderlle unha homenaxe e expresar a súa repulsa ante este crime machista que conmocionou a toda a vila. Un energúmeno, pois, asestaba unha ferida mortal a esa querida veciña Andrea, que arrebatáballe a súa vida e ademais truncaba a vida dun rapaz de tan só 2 anos. Como sabedes, hoxe pola mañán decretamos nun pleno extraordinario urxente, por unanimidade, 2 días de loito oficial no noso concello para lembrar a Andrea e tamén para visibilizar que a lacra da violencia machista é un problema que nos pode afectar a calquera dos que estamos aquí, dos que non están, e que se pode producir en calquera momento, en calquera lugar. O sepulcral silencio rompeuse tan só para dar lectura a un manifesto elaborado polo Centro de Información á Muller, apelando á unión da sociedade para loitar contra a violencia de xénero en todas as súas expresións. Entendemos a impotencia do sentir xeneralizado e repudiamos en fisuras calquera forma de violencia de xénero, reiterando o noso firme compromiso pola loita contra esta cruenta epidemia social. Non podemos quedar impasibles mentre esas mulleres son asasinadas polo feito de ser mulleres e non querer dobregarse. A violencia de xénero infecta calquera ámbito da sociedade porque non entende de territorio nin de clases, idades ou nacionalidades. As administracións públicas debemos asumir responsabilidades e seguir traballando en políticas que fomenten a igualdade real entre mulleres e homes, pero tamén precisamos da axuda de toda a sociedade, porque non hai nada que xustifique a violencia de xénero. O acto rematou cun minuto de silencio en memoria de Andrea, cuxo nome foi gravado xa no monolito Vidas Fendidas na Praza do Concello, que tristemente suma unha nova liña xunto con outras mulleres vítimas da violencia machista.